Rafa Domínguez quere converter o pleno do mes de marzo nun debate sobre o estado da cidade. O Partido Popular presentará na sesión de febreiro unha moción con esta solicitude. Creo que cualquiera que lleve mucho tiempo en Pontevedra y tenga algo de memoria puede ver con diáfana claridad que en los últimos 24 años la capital de provincia ha ido perdiendo paulatinamente importancia social, ha perdido sin duda influencia en su entorno, pero sobre todo ha perdido capacidad económica. Segundo o presidente popular, a cidade pontevedresa está en declive económico, social e de influenza. Asegura que xunto con Ferrol a capital rexistra a taxa de desemprego máis elevada das sete cidades galegas. Tamén que nos últimos 2 anos perdeu 400 habitantes. Que Pontevedra es una ciudad dormitorio en la que la gente puede querer vivir aquí, pero no tiene ni capacidad de trabajar ni de estudiar. Y esto es una pena. Esto es una pena porque es en lo que estamos transformando Pontevedra. A este respecto, sinalou tamén que nos últimos 24 anos non se instalaron grandes empresas na cidade e que as decisións do goberno local en materia de tráfico e mobilidade prexudican o comercio local. Que gran parte del consumo en el pequeño comercio se hace por gente de Pontevedra, superando incluso en algunas ocasiones el 90%. Es más, en dichos estudios se ve que incluso gente de las parroquias de Pontevedra escoge otros lugares para realizar sus compras. Factores como la dificultad de acceso, imposibilidad de aparcar o incluso el cierre de Reina Victoria. Domínguez adiantou que a súa intención é comezar a vindeira semana a presentar as súas ideas para a Pontevedra do futuro.